O Ministerio de Fomento iniciou xa as obras das beirarrúas da Nacional 640 á altura do Foxo. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, visitou esta mañá o lugar do Foxo, onde a Demarcación Provincial de Estradas do Ministerio de Fomento deu hoxe comenzo ás obras de construción das beirarrúas da Nacional 640. Esta actuación, que ten como finalidade mellorar a seguridade viaria neste núcleo, consiste na prolongación das beirarrúas existentes no Foxo, na marxa esquerda desde a vila, conectando co punto onde se atopa a farmacia. En Pena do Foxo, onde aínda non comezaron as actuacións, continuarase a beirarrúa na marxe contraria, prolongando o tramo existente ata o restaurante O Cazador. A intención do Ministerio é continuar en exercicios posteriores os paseos para comunicar ambos lugares. Esta actuación foi anunciada na visita á Estrada que o subdelegado do Goberno, Delfín Fernández, celebrou o pasado 6 de abril.